Bo día. Imos comezar co sorteo da segunda fase de primeira división autonómica femenina. Xogaránse en dous grupos, a un de 8 equipos e a dous de 6. No de 6 equipos, as datas nas que xogaríamos serían en febreiro o 16 e o 23, en marzo 9, 16, 23 e 30, en abril o 6 e o 27 e en maio o 4 e o 11, para, facer a distinción co grupo de 8. Comezamos co grupo A1, que é o de 8, estaría composto por Ensino, Baxi Ferrol, Esclavas, Voladuras Laracha, Porriño, Galogrín, Carmelitas e Allariz. As solicitudes que temos aquí serían por parte do Ensino o número 1, que xa o asignamos. Por parte do Baxi o número 7, que xa o asignamos tamén. Esclavas solicita comezar fora, co cual o seguinte número para comezar fora sería o número 2, que xa lle asignamos. Galogrín solicita comezar fora, o seguinte número sería o número 3, que xa lle asignamos tamén. E que faltaría Allariz, que pedía comezar xogando na casa, que sería o número 5, neste caso, que xa deixamos asignado tamén. O resto irían como sempre a sorteo. Voladores e Transportes Blanco, CB Laracha. Porriño. E Código Carmelitas. Ben, o número 4, que sería o primeiro que temos que ir pendiente de asignar, sería Voladuras e Transportes Blanco, CB Laracha. O 6 sería para Porriño Baloncesto Base. E o número 8 sería para Codigalco Carmelitas. Imos agora ao grupo A2 neste caso, que serían 6 equipos. Serían Celtas, Básquet Coruña, Compañía de María, Salesianos, 6 do Nadal e Fedesa. As solicitudes que temos aquí son Celtas quere comezar na casa, Básquet Coruña quere o número 4 e Compañía de María o número 3, co cual asignamos xa Compañía de María o número 3, Básquet Coruña número 4, e Celtas, que quería comenzar na casa sin ningún número concreto, sería o seguinte, o número 4, que sería o número 5, que sería asignamos tamén. Os outros equipos van a sorteo. Ben, o número 1 sería Salesianos Vigo. O número 2, 6 da Nadal Coia. E o número 6, Fundación Educación e Deporte de Santiago.